Laico, nin progresista, nin en galego, nin sequer coas ensino. Non vivimos os mellores tempos para o ensino, eso penso que de todos é sabido, non? Non só hai moitos problemas, as políticas que se están facendo son as peores posíveis para a lingua, ou as mellores para a súa extinción, pero probablemente estean encaminhadas exactamente a iso. E hai un certo renacimento de ideoloxías fascistas, de ideoloxías que pretenden, sobre a base da liberdade ou do concepto de liberdade, en realidade evitar estas, e que non, laico tampouco. E en si mesmo o concepto de ensino eu creo que debe ser repensado nun momento onde a civilización está sacudida por mudanzas moi fortes, mudanzas de paradigmas sobre o que queremos, sobre o que é o coñecemento, esa pasaxe forte do libro ao ecrán, ao mundo audiovisual, pois fai que a maior parte do que se estea facendo nas aulas sexa ficticio, sen dúbida. Mas eu entendo que como nai, entendo que para os meus fillos que está ben que se encontren de cabeza co mundo real nas aulas. Así que, a diferencia de outras nais e outros pais moito combativos que van aos centros de ensino a dicer non debe ser así, eu practico aí unha certa ideoloxía budista e digo, é bon, sempre se cargarán de carraxe social contra o mundo vendo como funciona o ensino. Todos temos que reaxir contra algo e non podemos esperar que o mundo sexa un lugar cómodo e confortável. Nesta pregunta, como na anterior, observo unha idea que é bastante frecuente na esquerda, a idea de que a educación está ao servizo do pobo ou está para producir mentes creativas, e esta idea eu non concordo con ela, claro, eu estaría aí máis dentro de unha óptica de Bourdieu ou de Foucault. Eu creo que a educación é un sistema utilizado polas elites para reproducir os seus modelos sociais e garantir que os seus consigan o suceso e as camadas populares consigan manterse ali onde están. De tal maneira que eu nunca imagino que a universidade poida ser ese lugar universal, como leva a palabra, que transmita fundamentos, vamos supoñer por un momento a ficción da ciencia, fundamentos científicos de coñecemento e procure que a sociedade mellore. Esa en si mesma sería unha ideoloxía bastante burguesa. Bastante sería con que a universidade fose un lugar para ensinar a mostrar os dentes. Non está a ser, tampouco, non está a ser, mas todos os espellismos de Boloña ou da modernización ou de unha universidade práctica onde a xente faga cousas, en realidade adecuarse á empresa e adecuarse ao capital, de tal maneira que son absolutamente escéptica das posibilidades de que esa institución medieval que era a universidade, tal e como a coñecemos, tal e como chegou ao século XXI, poida servir absolutamente para nada. Presentan nun sitio, sempre hai quen menciona os premios, non? E eu non me sinto demasiado cómoda con iso, porque, cando mencionas unha listaxe de premios sempre falta algún que ao mellor é o que eu máis quero, o que para mí máis significou, os premios serven para que os demais vexan esa persoa que quere escrever. A persoa non se ve a si mesma nos premios. Podemos comezar entón colocando aí un forte signo de interrogación, un grande signo de interrogación. Non sei se os escritores que máis admiro son os escritores premiados, ou son os escritores con suceso, se os escritores con suceso son os que teñen premios, non teño aí esas ecuacións tan claras. En todo caso, eu si teño unha pulsión artística que me leva, neste caso, á literatura. Podría levarme a outros sitios, mas está ben a literatura. E
un pouco o litixio ao que aludes é que de repente unha persoa, e vou aquí modificar un pouco a formulación. No meu caso, ademais de escritora, eu son profesora titular de Lingüística Xeral na esa prestixiosa universidade, como decíamos antes, a Universidade de Santiago de Compostela. Si esa persoa que escreve é lingüista profesional e entón di que esta lingua, que é unha lingua minorizada, que é unha lingua perseguida, pois a partir de un determinado momento vai escrevela dunha outra maneira, o curioso é receber que a sociedade, os graxentes de difusión cultural, lle viran as costas. É bastante curioso porque, primeiro, a premiaron, como colocabas ti, ou primeiro lle permitiron ter voz como lingüista. Podía ser como cirurxiana e entón non habería problema, mas é como lingüista. Para min, iso é o que me causou grande estupor. Eu sabía, era plenamente ciente cando tomei a decisión de que ia pasar iso, mas quero subliñalo porque produce unha certa ironía. Isto é como cando, se foses o médico, porque tes problemas nos pulmóns, e unha vez que o médico di, pois sí, creo que tes neumonía, tú dixes, non eras médico. Hai algo que renxe forte. Eu, como algúns dos outros escritores que participamos na elaboración do manifesto do apartheid, consideramos que neste momento a lingua deste país non está na mellor situación, a criación neste país en consecuencia non está na mellor situación, e o que é curioso é que os activistas da lingua, os defensores da lingua nas institucións, as persoas que están facendo creación cultural, poidan virarlle as costas a ninguén, poidan permitirse creer que esta lingua ten o luxo de prescindir de unha boa parte do seu activismo por algo, en principio, aparentemente tan inocuo como a ortografía. Eu estou agora mesmo a falar e, por tanto, podo entrar en Nós Televisión. Se Nós Televisión fose un medio escrito, tal vez non me deixasedes entrar por escrito. É normalmente o que vas vendo que pasa, que persoas que, por exemplo, editoras que gañaron moito diñeiro vendendo os teus exemplares, que os siguen vendendo, no meu caso continúan vendéndose, continúan facéndose, sai, por exemplo, nos próximos meses a tradución ao inglés de Herba Moura, que as editoras venden eses exemplares e digan, sí, mas ahora non podes seguir publicando connosco porque escreves con C cedillado. Qual é o inmenso poder do C cedillado? Nese manifesto do apartheid facíamos referencia a casos como os de Juan Ramón Jiménez, por exemplo, que escribiu en español, podía escribir antología con iota e non con X, e non por iso deixou de ter un premio Nobel. Así que parece que aquí a ortografía pasa a ser o grande problema, o innomeado. Até onde eu sei, aquí na Galiza non está a pasar nada neste momento. Eu creo que estes últimos meses, estes últimos anos, estamos como á espera de que aconteza algo. Hai moitos traballos que se foron frustrando, por exemplo, a Iniciativa Galiza pola Soberanía, en que eu participei moito activamente e, por tanto, coñezo ben moitas organizacións no espectro do independentismo que foron desaparecendo. Hai moitas persoas que fican na casa máis ou menos desiludidas e eu penso que toda esa enerxía non implicou unha modificación ideolóxica, as persoas non están noutro sitio. Os militantes desas organizacións non se foron para outras organizacións, mas que todo o mundo está a esperar que aconteza algo. Tal vez os avanzos en Cataluña poidan ser ese detonante. Precisamos un detonante. E as celebracións, eu acho que non serven nada para mudar a realidade. A celebración é un ritual antropolóxico, sirve para conmemorar, para lembrar os mortos, para dicer que continuamos cá, mas as situacións reais das condicións de vida, por exemplo, das mulleres traballadoras non as mudan os 6 de marzo, os 25 de novembro. Eu penso que a modificación das circunstancias reais ten a ver con un traballo continuado, calado, silencioso, onde normalmente non focan os medios de comunicación, tal vez con excepcións dos máis alternativos, con moita enerxía colocada
ao mesmo tempo en lugares diferentes, non con celebracións.